Vamos a incrementar de unha forma notabilísima o número de PCRs e a posibilidade de levar a cabo un cribado aleatorio entre sectores de poboación máis afectados, especialmente os menores de 40 anos. Así, cabería a posibilidade de incrementar ata 1200 PCR diarias a través de cribado, de cribado preventivo a determinados sectores, a determinados grupos de idade, a determinadas profesións, como cuidadoras, ou personal eh, que ten contacto coa población vulnerable, en fin, cribados que estará sinalándose por parte das autoridades de medicina preventiva e de saúde pública. Por tanto, un incremento notabilísimo do número de rastrexos para intentar circunvalar o número de eh, brotes que eh, temos presentado detectado na Coruña, os que temos detectado estamos facendo todos os contactos estreitos, pero o que nos preocupa son os brotes que, ainda existindo, non podamos ter detectado neste momento.